Hoxe estamos en Leiro, nun dos concellos onde máis se está notando a vaga de calor en Galicia. Agora mesmo estamos a 34 graus, pero se prevén máximas de ata 38. Queremos entrar nalgúnha casa para saber como combaten toda esta caloraza. Pero está o día para botar a partida? Bueno, isto non pode faltar, é diario. Ainda que vayan 45 graus non se pode faltar? O 10 baixo cero, é o mismo. Claro, con esta calor a xente está nas casas. Aquí escoítase algo, a ver se nos pode dicir a xente hola, e que estamos facendo unha reportaxe sobre como vive a xente aquí en Leiro con esta temperatura. Cheos de calor. Aquí estáse algo máis fresco, eh? Dos 34 graus que tiñamos fora, aquí a que temperatura estaremos? A canto poso aire? Ahora mismo acabo de conectar para que enfriara rápido. Está sobre 20, 22 grados. 22 graus, bueno, ímolo combatendo ben. E aquí a xente antes era moi lista, entón edificaba as casas onde tiña materia prima. O noso chan onde estabas pisando é absoluto granito. Pero as paredes, o espesor das paredes sabes que é dun metro e pico de espesor. O espesor das paredes son dun metro e pico. O mellor aire acondicionado que tiña a xente antes era moito mellor que os de hoxe. E encima non gastaba luz. Xulia, cal será o lugar máis fresco de toda a casa? Sin dúbida algunha, bodega. Aquí xa se nota, Xulia, Aquí non sei que temperatura irá aquí, pero xa se está fresco, Este é outro mundo. Aquí si queres dormir a sexta tens que poñer unha chaqueta. E o fresco este emana para a casa? Evidentemente. Sí? Sí, sin duda. Vale. Ostras. É como entrar nunha neveira. Benigno, que tal? Hola, encantado, moi bons días. Como estamos, Ben. Vexo que estás acalorado, Sí, que oye ben. Que se prepara de comer un día de tanta calor? Pues mira, básicamente cousas frías. Frías. Ensaladas. Caldo, nada Porque disso. bien, Sopas. ni de coña, vamos, no. A leituga xa está, non está adobada, A pero ensalada xa está lista. é da horta, E isto é o que imos preparar. Ai, que pinta, Isto é o que hai que preparar con ensalada e máis a pasta. Claro, E así se come. xa está. Claro, e os cans aproveitan aí para botar a tarde a fresca, non? Home, aí é a entrada da adega. Sempre deixas as persianas Sempre, baixadas. sempre. Para que non che dea tanta calor, non? Claro, por eso dormimos nesta habitación porque está orientado ao norte, co cual unha vez que chega a tardiña ou cando o sol se pon, abrimos as ventanas e as paredes tamén xa nos protexen. Está todo pensado. A orientación da casa ao norte porque dá máis fresco, as paredes que mantedes de pedra, todo pensado para que sexa o máis fresco posible. Claro, a xente de antes era moi inteligente, non fomos nós que o oficio, foron eles. Cando se Nós construiu simplemente esta- aproveitamos a súa sabiduría. Tomando pastillas, no son masajista. Dixenlle a mamá que iba a ser